Un tema no foco. A selección natural. Ola chicas, que tal estades? Ben, A ti Sandra, non te vexo tan ben. A ver, a verdade é que non levo ben un examen sobre a selección natural. Non é que non o leve ben, é que non sei nada. Así que poderías explicar vos para burros, por favor? tranquila, imos explicarche fácil. Mira, a selección natural é o proceso no que os seres vivos que mellor se adaptan ao medio no que viven sobreviven máis e por iso se poden reproducir. Exacto, non é o máis forte nin o máis listo, é o que mellor se adapta ao entorno. Vale, pero por que pasa iso? Porque dentro dunha mesma especie hai diferenzas. Por exemplo, non todos os animais son iguais. Uns corren máis, outros se camuflan millor. Esas diferenzas son importantes. Por exemplo, imagina os coellos nun sitio onde leva moito. Vale. Se hai coellos brancos e marróns, os brancos non se ven na neve. Entón, os depredadores non os ven tanto e sobreviven máis. E como sobreviven máis, tamén teñen máis crías. Ah, entón ao final hai máis coellos brancos. Exacto, co paso do tempo haberá máis brancos e menos marróns. Pero os coellos cambian de cor? Non, iso é importante. Non cambian porque queiran. Os que xa eran brancos son os que sobreviven máis. Outro exemplo fácil, o pescozo das xirafas. Sí, ese soname máis. Ese é o máis típico. Antes, as xirafas tiñan o pescozo curto. Como as árbores tiñan cada vez as follas máis altas, estas non chegaban e non podían comer. Entón, as que tiñan o pescozo máis longo comían e sobrevivían, pero as de pescozo curto morrían de fame. Co paso das xeracións comezou a facerse máis común o pescozo longo. Ah, por iso agora teñen o pescozo así. Sí, así se explica a variabilidade xenética dos animais. Vale, entendido. Outro exemplo, as gacelas. As que corren máis rápido escapan dos leóns. Sobreviven máis e teñen crías que tamén corren rápido. Entón cada vez son máis rápidas. Exacto. Pero iso pasa rápido, non? Non, leva moito tempo, moitas xeracións. Ah, vale, pero eses cambios que saen da nada. Non, isto corre por mutacións ou por recombinación xenética. Se che parece, aparecen por arte de magia. Xa che dixen que non sabía nada. E ademais depende do ambiente. Como? Por exemplo, se deixa de nevar, os coellos brancos xa non están tan ben camuflados. Ah, entón o que bo pode deixar de selo. Exactamente. En resumo, a selección natural é como un filtro. Sobreviven máis os mellor adaptados. E así as especies cambian co tempo, é dicir, evolucionan. Vale, creo que agora sí que o entendo. Menos mal, porque mañá tes examen. Grazas, de verdade. Grazas a ti por facernos falar un pouco sobre bioloxía que nos encanta. Esperemos que te sirvese. Sorte co examen! Grazas. Espazo aberto. O fío que nos une a través da palabra.